Bos días todos e todas, nenos, nenas da Escola Nais, pais e demais familiares que nos acompañan hoxe neste Festival Nadal 2022. Por favor, pedimos encarecidamente apaguen os seus dispositivos móviles e así poder disfrutar ao 100% das actuacións que me contaron que ian ser a repanocha. Pedimos tamén que garden silencio para que se concentren o máis que poidan. Moitas gracias, familia! Pois ben, para comenzar, temos as máis pequenas e pequenos do cole, e tamén as máis grandiosas, as alumnas e alumnos de educación infantil e primeiro de primaria, que ven bailar Llegó la Navidad, a ritmo de reggaetón. Menudo ritmo que teñen! Un fortísimo aplauso! Perfecto, moi ben, que pasada, que ben o fixeron. Seguimos cunha actuación que nos vai sacar a unha que outra gargallada. Algúns nenos de quinta e sexta de primaria contarán os chistes. Imos aló! A ver, este
de 3 niños, uno llamado Jaimito, otro Nadie y otro Alguien. Fueron a la playa y Nadie empezó a ahogarse y Alguien lo intenta ayudar. Y Jaimito va a la policía y dice, Nadie se está ahogando y Alguien lo intenta ayudar. Y la policía dice, niño, tú eres tonto. ¿Cómo se dice diarrea en africano? En brasileiro, cataratas de torceiro. Como se di... Que lle dice un piollo a un calvo? Non te agaches que me resbalo. Que lle dice unha vaca a outra vaca? Me lo quitaste... me lo quitaste de la boca. Había un chino que no sabía decir la F, que tenía un vecino llamado Culo, que tenía perros, y no le dejaban dormir. Y fue junto a la policía y dijo, los perros del culo no me dejan dormir. ¿Cómo se dice electricista en japonés? Yokito Fukito. Iba unha muller regordecha nunha moto por unha rúa e iba un home por a estrada e dicelle cuidado con a vaca e dicía a muller que? E cando tal a muller chocase contra a vaca. Que fai un burro ao sol? Sombra. Despois destas risas, temos a continuación outra actuación de baile, moito baile. As nenas de primaria van nos bailar a canción Timber. Un forte aplauso para elas. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. It's going down.
fan. Seguimos a continuación coa actuación dos nenos e nenas de infantil, que nos van a deleitar cunha representación do conto Pig the Cat. Atentas e atentos o ben que saben falar inglés. Un fortísimo aplauso para estes. Pete stepped in a large pile of strawberries. What color did it turn his shoes? Red! Did Pete cry? Goodness, no! He kept walking along and singing his song. I love my red shoes. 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 I love my red. Oh no! Pete stepped in a large pile of blueberries. What color did it turn his shoes? Blue! Did Pete cry? Goodness, no! He kept walking along and singing his song. I love my blue shoes. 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 I love. Oh no! Pete stepped in a large puddle of mud. What color did it turn his shoes? Brown! Did Pete cry? Goodness, no! He kept walking along and singing his song. I love my brown shoes. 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 I love my brown. Oh no! Pete stepped in a bucket of water, and all the brown, and all the blue, and all the red were washed away. What color were his shoes again? White! But now they were wet. Did Pete cry? Goodness, no! He kept walking along and singing his song. I love my red shoes. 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 The moral of each story is, no matter what you say, keep walking along and singing your song, because it's all good. Moitas gracias, grupo, por esa magnífica actuación. Pero seguimos adiante co festival. Agora tócalle a quenda a algúns nenos de primaria que van facer unha actuación do máis cómica. Ides vos tronxar. Un aplauso. Hola, Igor, si está? Bueno. Hola, oh, este baquetón, nunca vida, no. Pero ¿qué haces ahí? Si vamos piscina ahí. Isto está a picar de rematar, que pena. Pero antes deixamos vos obra de teatro representada por nenas e nenos de primaria. Un fortísimo aplauso! A historia que vos vou contar sucedeu hai un 25 de decembro de xa unha chea de anos, pero foi tan importante o que pasou que ainda o lembramos.
Aquela noite facía moito frío, as estrelas e a lúa brillaban dunha forma especial. Unha estrela fugaz cruzou o ceo deixando ao seu paso un ronxal de luz. Detivose encima dun lugar sagrado que estaba ali. Que pasou aquela noite? Queredes sabelo? Sí! Pois atentos, que imos contar hasta 10 e saberede. Creo que 0 máis 1 é... Creo que 0 máis 1 é... Tan bonito como el non hai ningún. Tan bonito como él non hai ningún. Tan bonito como él non hai ningún. Un máis 1 é... Vaya dos, ¿no? Un máis 1 é... Este neno me empuxou! Que este neno te empuxou. 2 máis 1 son... 2 máis 1 son... Que este neno quere comer. Este neno quiere comer. Que este neno quiere ¡Carajo! È una casa di un torno. 3 máis 1 son... 3 máis 1 son... Ahora. Que este neno non ten Este neno no tiene zapato. Que este neno no tiene zapato. Esto ya es agresividad, ¿eh? Habrá que ir marchando, ¿eh? También perdemos un 4 máis 1 son... 4 máis 1 son... Que este neno co frío dá brincos. Este neno con frío da brincos. Que este neno con frío da brincos. 5 máis 1 son... 5 máis 1 son... Que este neno non ten xersei. Que este neno non ten xersei. Que este neno non ten xersei. Seis máis 1 son... 6 máis 1 son... Que este neno non ten xoguetes. Que este neno non ten xoguetes. Que este neno non ten xoguetes. Ay,
7 máis 1 son... 7 máis 1 son... Que este neno hai que lle dar un biscoito. Que este neno hai que lle dar un biscoito. Oito máis 1 son... 8 máis 1 son... Que este neno se molla ou se chove. Que este neno se molla se chove. Que este neno se molla se chove. Nueva generación. Dejamos el lobo. 9 máis 1 son... 9 máis 1 son... Que pronto vai vir o Papá Noel. Que pronto vai vir o Papá Noel. Que pronto vai vir o Papá Noel. Todos iremos a Pasolina Polo Nadal. Navidad, Navidad, dulce Navidad, es un día de alegría y de felicidad. Navidad, Navidad, dulce Navidad, es un día de alegría y de felicidad. Buenos días a todos. ¿Qué tal? ¿Qué tal estáis? ¿Qué tal lo pasasteis? ¿Ven? ¿Le fuisteis vos este año? Sí. ¿Seguro? Sí. No sé yo. ¿Ves alguna cara por ahí que me dice que no, ¿Estáis seguros? Entonces, si no estáis seguros, tendré que traeros algo el día 24, ¿o no? Sí. Pero de momento, José, vos dar unas cosillas, unos caramelos, ¿vale? Para que vos vayáis endulzando hasta el día 24. ¿Vale? Entonces no sé cómo queréis. E de pasando para lá tamén, vamos. Vamos camino, voy a dar. ¿Qué será eso? Vení un papá María. Oi, hai que ir do sitio. Sí, no, pero está que no debemos ganar, no. Necesitamos algo. Ese sí sepa no, porque... Eu quis un. Eu quis Jesús, sí. Vámonos. Amigo, vení, petita. Vai, Brian. Deixa ampliar por isso.
Teño unha cara de felicidade, de ilusión. Eu tamén a poño así, pero non me ven. Camilo, vamos, vamos, venga. Aquí non, Ponemos no, Camilo. harto grande, non? Ainda vamos, grande primeiro. Venga, chicos. A ver si llega un caramelo a casa. No, xa sei, eu vou chegar ningún, que van a papar todo. Xa sei. Non se quere pelo. Ya la de papagayos. Dejarle sempre no. Esa también, no bastó que comer. El parque arriba, no que no te Ya nada, pero también. Solamente hasta por mí, son un primero. Pero eso es la cosa. Es porque yo quiero salir a ver un No, no falta aquí. Vale. Entonces, espero que paséis unas muy buenas festas. Que sigáis pasando muy bien. Porque si vos portades mal, vos me enterar. Un de regalo. El lobo era Manuela, non era, como se suele dicir, alegría da boca. Sempre estaba triste e decaída. Nunca sorría. Nada lle divertía. Ni sequera os seus amigos sabían como animada. Cando se chegaban a súa casa para darlle os bons días, a Cero Manuela respondía sempre con aire serio. Xa quixera eu que fosen bons días. A Cebra Manuela vivía nun lugar que era como a ela, triste e sombrío, e case nunca saía. Só se alonxaba da súa casa para ir a buscar comida. Unha mañá encontrouse co raposo Chisposo, que estaba no monte cheirando flores moi contento. Hola, raposo chistoso, que faz? Venga, Zebra, alegra esa cara. Mira, cuántas flores por ahí. Huelen muy bien. Non, non me gusta como cheiran as flores. Eu quería erva para comer e aquí vexo que está todo seco. Pues vete a buscar a la tortuga, que es herbívora y le gusta la hierba, como a ti. A Cebra continúa o seu camiño cara a casa da tartaruga Sesú. Cando chega, a tartaruga está na súa horta. Que estás a facer? Hola, bons días, Zebra. Pois estou aquí plantando unhas leitugas que me encantan, que están moi sabrosas. Pero o raposo chistoso díxome que tiñas erva para comer. Home, sí, muller, pero hoxe estou plantando aquí as leitugas que están boísimas, proba. Non, non me gustan as leitugas, eu quería erva. Bueno, pues a Zebra sempre está amargada, sempre está enfadada. Non sei que lle pasa a esta muller. Se ti o dis...
Mira, eu creo que mellor que vayas a casa do Leopardo Gerardo, que está preparando unha gran festa de Nadal con todos os seus amigos animais. E che vai animar. A ver, haré che caso, entón. Sí. Vai, muller, vai, queda por aí. A cebra puxose a andar cara a casa do Leopardo Gerardo, sen ningunhas ganas de festa. Cando chegou, o Leopardo Gerardo estaba organizando a festa na súa casa. Hola, Cebra, mi madriña, canto tempo fai que desde que non nos vemos? Xa, é que últimamente non salgo moito da casa. Ando algo triste. Vaya, muller, pois foche sair o día indicado, porque hoxe é un día especial. Nun día como hoxe, tens que intentar animarte. E logo, por que o dis? Mira, pensa sobre isto. Tens unha casa onde dormir, tens comida que comer, tens amigos cos que falar. Mira cantos amigos tens. Hola, amigos. Non pasa nada estar triste ás veces. É normal estar triste, pero ti non podes deixar que a tristeza che invada para sempre. Ademais, hoxe é Nadal. Nese intre, timbran á porta e entran a casa os outros animais. Hola, amigas. Hola. Hola. Vimos a festa. Pois benvido. Eu a verdade é que non teño ganas de moita festa. Ay, Zebra, escucha, Leopardo, estamos aquí para ayudarte. Somos tus amigos. Claro, pero tens que aprender a pedir axuda. Se non dis que estás triste, ás veces nós non sabemos se estás triste ou non. Que é o que podemos facer para que estés mellor? Oh, xa sei. Vamos a darlle todos unha aperta moi grande para darlle enerxía e que sinta que estamos aí apoyando. Vale? Oh, sí, Santiago voy ligerito caminando y con mi paragüitas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito suspirando por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando. Hoy me acaricia porque a Galicia se estoy llegando. A Santiago voy